Pero Catoiras, por exemplo, non selecciona. Boas tardes, benvidos e benvidas a esta sesión extraordinaria convocada polo Goberno para o Pleno de Corporación para celebrar a cuestión, temos como un único punto do día, a cuestión de confianza vinculada á aprobación do Orçamento Xeral de Corporación para o exercicio 2018. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Boas noites a todos e a todas. Bueno, como todos sabemos, no pleno ordinario do mes de abril, pois este Goberno trouxo a debate nesta corporación pois a proposta do orzamento para 2018. Esa proposta foi rexeitada pola maioría deste pleno e por iso que consideramos que para nós, para o Goberno Municipal da Pobra, é importantísimo aprobar uns orzamentos. Non aprobalos supón a paralización, sobre todo no que respecta aos investimentos. Estamos falando dunha previsión de investimentos de 3 millóns de euros. Consideramos que debemos propoñer esta moción de confianza vinculada aos orzamentos porque creemos que é imprescindible que se aproben os orzamentos durante neste mandato, neste ano. Se non for así, pois entendemos que a oposición, os partidos da oposición, pois poden propoñer unha alternativa de goberno e aprobar os orzamentos que creemos que merecen os veciños e veciñas da Pobra. Temos exemplos do que supuxo non ter o orzamento aprobado o ano pasado, que prorrogamos os orzamentos e vimos como foi imposible levar a cabo obras que os veciños e veciñas demandaban e que son imprescindibles para atender as súas necesidades. O rexeitamento foi xeralizado, intentamos chegar a acordos con todos os grupos da oposición, mantivemos distintas reunións e desde os grupos non houve posibilidade de chegar a un acordo e repetirse con respecto ao que comentábamos no pleno de hai unha semana. Por todo isto, decidimos traer a pleno da corporación esta aprobación dos orzamentos vinculada a unha moción de confianza. A portavoz socialista. Boas tardes a todos e a todos. En principio, decir que este goberno está instalado no victimismo pola súa capacidade de chegar a acordos cos membros da corporación e intentando culpar da súa inoperancia aos demais concelleiros. Un equipo de goberno como este está en moita minoría, ten que falar hasta a saciedade. Non pode ficar nin de soberbia nin de calquer outro sinónimo que podamos decir. Me sorprende cando vino o Facebook do señor alcalde que pon, falando do Partido Socialista, en calquera caso debemos cumprir a resposta a cada proposta sen recibir ningún outro solicitudo, como por exemplo considerar insuficiente algún incremento. Vamos a ver. Volvo a falar o mismo que repetín a vez pasada, porque parece que os feitos non se entenderon ou non se quere oír. Fun a 2 reunións con os demais membros da corporación. Nunha delas fixen as propostas dicindo sempre que era o Partido Socialista o que menos representación tiña e había solo mirado unhas mocións deste mismo ano, entendendo que os demais
grupos políticos teñen máis representación e ao mellor ainda había que quitar parte das miñas propostas para uns orzamentos participativos. Despois, se me chama por teléfono para decir se podía ir un día a tarde, non podía, e viñen ao Concello un día pola mañá e reunime co alcalde. Bueno, falamos tal de todo eso e quedamos en que a despedida foi, falamos. Bueno, lle dixen que estábamos pendientes de nombrar unha gestora no Partido Socialista, non hai dirección actualmente na Pobra, e que iría acompañada de un membro pois, desa gestora. A miña sorpresa foi que aos 5 días, máis ou menos, en menos dunhas semanas, se nos convoca a Comisión de Seguimento e estaba o concejal do Partido Popular, señor Dieste, comigo, e se nos comunica a teniente de alcalde que van a levar o orzamento a un pleno extraordinario. O cal, nese momento, acabaronse todas as posibles consensos ou reunións, porque levaron pleno extraordinario. Cando nos despedimos, había uns días de falamos, dicindo falamos, era unha decisión arbitraria, unilateral, pois do equipo de goberno. Vamos a ver, é como se vostedes a un alumno, o alumno vai falar con vostedes para revisar un examen tal, quedan que lle vai a aprobar, porque non sei que, porque está presendo un traballo tal, e aos 5 días te dan o boletín con nota suspensa, sin previo aviso. É o mismo, o sea, é unha decisión unilateral deste equipo de goberno, co cal, a partir dese momento, acabouse o diálogo, porque xa tiñan vostedes a decisión tomada, co cal, non teñen que botar a culpa a ninguén, teñen que botar a vostedes mismos que son os que tomaron esa decisión, tiñen a meditada e colleron e levaron adiante. É legítimo, a lei o permite, polo tanto, non hai que decir. Despois, vi que, bueno, que se habían esas aportacións que se habían feito que iban en partidas genéricas, porque claro, nos anexos de investimentos non hai ninguna que sea nominativa. Falan de investimentos de 80.000 euros e que había feito pois para a carretera de Rosamonde un orzamento de 98.000 euros, máis ou menos. Creo recordar. O sea, no anexo de investimentos non vai ninguna partida das que se había falado. Incluso, bueno, eu creo que o Partido Popular, en este caso, casi sería máis o que tiña que apoiar, porque para o centro de salud non sei se dan 12 ou 15.000 euros e para os lavadoiros 20.000. Hai que ter en conta que polo centro de salud pasamos todos os veciños, os 9.000 veciños e pico que somos, en algún momento todos pasamos polo centro de saúde e se lle fai unha aportación, creo que era de 12.000 euros e cambio para lavadoiros, pois van 20.000, o sea, hai que ver o peso que teña o Partido Socialista e a necesidade pola que van cada un dos veciños do municipio e as propostas, en cambio, do Partido Popular. Non decir máis que o que se dixo outro día, e máis, o señor alcalde, ainda no anterior pleno, con todo isto, ainda se atreveu a levantar unha voz, señor alcalde, e un roubo que no futuro non paga. Cada un fala no seu turno, cada un fala, pois, co tono que teña, pero sin levantarlle a voz a ninguén. Recordarlle que son, creo que no Barbanza, deben ser o goberno que máis reprobacións ten e vostedes van a levar a cabo, creo que sí, que se vai a aprobar este orzamento no plazo dun mes, creo que sí que se vai a aprobar. Non como todo o Partido Socialista, pero creo que ao final estou segura que se vai a aprobar e hai investimentos que deberían consultar ou traeros a pleno e someter a votación da corporación porque creo que son algunha delas algunha obra polémica, estou segura que non terían os votos a favor da corporación. Por tanto, recapaciten, son 4 personas solamente neste equipo de goberno e hai cousas que non se poden facer unilateralmente. É a última vía que están tomando, legítima, e, por tanto, non teño máis que decir. Ben. Mire, señor Concelleira, na reunión o que expliquei era en que partidas iba exactamente o que vostede solicitaba, que eran os desfibriladores, que era a carretera de Rosamonde, a estrada de Rosamonde, bueno, as 4 propostas concretas, máis as modificacións nas ordenanzas que non podemos facer a día de hoxe, porque sabe que entran en vigor 1 de xaneiro, pero tiñamos o compromiso de incluir o que solicitaba en todos os cambios que fixéramos nas ordenanzas.
se lle explicou onde iban as partidas. O centro de saúde non sei se parte pouco ou moito 15.000, porque naquel momento parecía que era moito, porque decía que tínhamos que reclamar de xunta, ahora parte que pouco, porque compara cos lavadoiros, pode compararlo con 1000 cousas, que hai 1000 partidas diferentes. Evidentemente, sempre se pode buscar unha comparativa que pode parecernos que está mal tomada unha decisión. En calquera caso, non lle escoitei no momento de decir incremente a 50.000 o centro de saúde e faga desaparecer os lavadoiros, ou faga que cousas, as propostas nunca tiveron lugar. Na reunión que tíamos vostede e o único que lle dixen foi onde iban esas partidas e para a miña sorpresa pois me saliu o tema de que non tiñan organización no seu partido, que había unha comisión xestora que non quería, porque para vostede é un razonamento extraño apoiar uns orzamentos é malo para o seguinte cabeza de lista do PSOE que poda vir. Pois non quere condicionalo e non condicionalo significa abstención. Por favor. E non condicionado para vostede significa abstención. Eso, habrá que ver, o mellor o está condicionando máis con a actitude que ten agora e non dando cumprido resposta a que nos cambiáramos os orzamentos, que incluíamos partidas para dar resposta ás súas solicitudes. E o que lle pasou foi que se encontrou con que os outros partidos non entraron a negociar desa maneira, non fixeron propostas concretas e se quedou sola nesa estrategia que ao final non lle convenceu e botouse para atrás. Pero non nos diga que non queremos negociar porque nos queremos negociar. O que xa nos está dicindo desde o principio é que habendo unha comisión xestora que tal, que non vai apoiar nin deixar de apoiar porque non quere comprometer. Entón, para que nos vamos a sentar a negociar absolutamente nada se o seu voto sempre vai ser abstención. Non ten ningún sentido o seu planteamento e, bueno, o seu partido axudará a nosa, agora mesmo xa nos dá igual. Ten a palabra o voceiro de BNG. Boas noites a todos e a todas. Primeiro, desculpar a ausencia da nosa compañeira Cristina Andrade, que por motivos persoais non pode estar aquí nestes momentos e non sabemos sequera se se poderá incorporar antes de que finalice este pleno extraordinario. Ben, estamos na segunda parte de un pleno que comenzou, que se fixo, que se levou a cabo o 26 do mes pasado. Os orzamentos non cambiaron e, desde logo, non haberá por que cambiar en absoluto tampouco os argumentos. Xa dixemos daquela que os orzamentos que presentan vostedes son electoralistas para non ver e son ideais, que pretenden presentar con esas contas unha situación de mellora con relación aos outros anos anteriores, especialmente con relación ao ano 2016, que o único mandato no que o seu goberno, este goberno, aprobou uns orzamentos exemplares. Quedan agora 13 meses, máis ou menos, para as eleccións municipais, un ano máis ou menos para a finalización do mandato, e presentan unha serie de obras, unha lista enorme, que resulta tanto máis sorprendente despois de ver que o que se fixo nestes anos pasados, que non o temos nin que lembrar aquí nós, sino que o ve a ciudadanía da Pobra mirando ao seu alrededor en canto aos logros e os feitos deste goberno. Pero hoxe entendo que xa que os orzamentos non cambiaron en absoluto, que son os mesmos que se presentaron fai uns cuantos días, fai unha semana, toca falar da confianza, da cuestión da confianza, da moción ou da cuestión da confianza. A confianza é unha seguridade ou unha esperanza que poñemos en algo ou en alguén. Damos esa confianza hoxe, no presente, para algo que esperamos que se dea, que se faga realidade no futuro. É, por tanto, unha aposta que vai depender da conduta futura de uns, de outros. O caso é que cando depositamos a confianza nas persoas cas que traballamos, precisamente no presente, confiamos en elas e depositamos a confianza ata que de repente nos traizoan, nos dan as costas vil e vergoñentamente. Hoxe, a confianza que demos hoxe ou non pode ser forte ou feble mañán, dependendo moito das accións da outra persoa na quen supostamente confiamos. Nós, o BNG, en xullo de 2015, confiamos na ambición que tiñan vostedes e que nos fixeron chegar respecto de usar, de empregar as 4 actas de concelleiros que os situaban por diante dos grupos da oposición ao PP. Solicitaron o voto ao BNG para facer ao seu alcalde, o señor Piñeiro, candidato, e o BNG aceptou porque entendíamos e entendemos que os resultados das eleccións, máis ou menos
votos do Partido Popular contra máis de 3.600 dos tres grupos restantes, incluso a suma dos votos do BNG e o PSOE superarían o PP, decíamos que entendíamos e entendemos que a Pobra realmente non quería outro goberno do PP. E se aceptamos en eso, e se foron dirixentes na hora de facernos a pregunta, non o foron, en cambio, a hora de propoñer o goberno. Non o foron. Non é certo que viñeran a nós cas máis tendidas. As súas condicións estaban ben, moi ben pensadas para evitar que o BNG sentise en absoluto a máis mínima tentación de aceptar a coalición. De calquera maneira non é tanto tan novo ni tan distinto. Me vai a permitir a compañeira Teresa que recorde que ao seu partido e a súa acta foi tratada dunha forma e con argumentos aínda máis mesquinos. A verdade é que vostedes traizoaron a confianza que viñeron a pedir ao BNG naquel momento. Porque todos, ou moitos, poden recordar, e quero recordar aos que non o fagan, as declaracións do candidato cualificando de secta ao BNG. Pero a nosa contestación a esas cousas significaba volver atrás, dar un paso atrás e deixar a alcaldía nas mans do PP e repito que entendíamos que non era o que correspondía. Nós nin queríamos nin queremos tal posibilidade. Vostedes gobernaron en solitario, pero en solitario, en soidade, dende o primeiro día, a desexada, a soidade a desexada. O segundo, decían vostedes, se bastaban e sobraban, como dixeron 1000 veces, para gobernar en tan exigua minoría. Pero non contentos con esa capacidade que se presupoñían, puxeron todos os atrancos que poideron nas rodas, nas mocións e nas iniciativas do BNG. Recordan as voltas que deu o regulamento de participación cidadá? Recordan por onde anda a escola municipal infantil que aínda está esperando por terreos? E falamos de moción de 2015, ou falamos, recordemos, as mocións sobre o sentido de tráfico na Cruz de Pedra, a reforma integral da Rúa da Ribeiriña, incluído o nome, as bolsas de vivendas de alugueiro, as creacións das áreas de rehabilitación, as áreas e as ARUS, as vivendas de emerxencia social, etc., etc., etc. O BNG presentou mocións sobre a cultura e o patrimonio, sobre a seguridade viaria e as zonas 30, sobre a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, sobre actividades no rural e sobre locais para asociacións e para vivendas de emerxencia social, como xa dixen. Nunca se chamou polo BNG para informarnos de como se iban a levar a cabo ou por que non se iban poder facer estas mocións. Só se chamou o BNG para que dixera sí a todo. O BNG, despois de dar a alcaldía a Nós Pobra, apoiamos os orzamentos de 2016. E tamén moitas outras iniciativas do goberno, mas logo non cumpriron os acordos. Non cumpriron os acordos de 2016, que foron propostas feitas en firme polo BNG, e agora, según me acaban de decir, cando entraba en este edificio, tampouco lle parece ben que lle deixemos escoller a ustedes porque lle recordamos a non sei que profesora. Entonces, aquelas cousas que tiñan que ver precisamente cos acordos de 2016, encontrábamos que despois de acordar a obra, de repente, por medio da prensa, se decía que ao día seguinte esa obra iba a ser outra, facese en outro lugar ou de outro xeito. E xa non podemos deixar de recordar a carraxe dos comentarios nas redes, a linguaxe empregada, as ameazas de algún concelleiro ou incluso a máis evidente carraxe institucionalizada da Concelleira de Cultura. Vostedes compórtanse como un neno caprichoso, queren un sí condicional a todo. E cando non o teñen, aplican a receita do victicismo. Son sempre os demais os responsables da súa mala xestión, en a que non gobernemos, pero a realidade é a súa incapacidade e a súa incompetencia. E moi especialmente nesta ocasión, vostedes non buscaron consenso algún.
Vostedes tiñan ben clara a ruta a seguir e prepararon un escenario que lle permitira chegar a executar esta cuestión de confianza deseñando uns orzamentos só de vostedes que só recollen aquelas propostas de outros grupos que conveñen aos seus intereses e significaron novamente o papel de víctimas, de que ninguén os quere e de que os malos somos outros. Agora presentan esta cuestión de confianza que seguramente só vai ter a confianza de 4 e a desconfianza de 9. Somente quero rematar esta primeira intervención dicíndolles que esta caixa de Pandora abriron a vostedes. Non se queixen se os ventos non lle son propicios. Tiene la palabra por el Partido Popular. Bien, buenas noches. He hablado ya todo lo que han hablado los que me han antecedido la palabra. Creo que realmente nosotros ya nos manifestamos en contra del presupuesto, siempre fuimos claros en que no nos gustaban. Ustedes legalmente pueden condicionar una cuestión de confianza, que por esta parte tampoco nunca han tenido, que en varias ocasiones incluso hemos reprobado a todos los equipos, miembros del equipo de gobierno, reprobaciones que se han aprobado, entonces realmente no cuenten con nuestra confianza porque ya no la han tenido desde el primer momento. Sí que es algo sorprendente pues su bagaje de 3 años, cuando las distintas fuerzas políticas que los han apoyado manifiestan lo que manifiestan. Creo que es la responsabilidad que ustedes tienen que asumir. Son libres de hacer las cosas como las hacen, pero cuando todo el mundo los critica, ya no solo el PP, pues tendrán que hacer a lo mejor algún cierto ejercicio de reflexión, porque no todo el mundo siempre está en posesión de la verdad. Cierto es que llegamos a esta situación después de 3 años de experiencia donde realmente lo que nosotros hemos vivido como oposición es más parecido a lo que es más similar a lo que plantea tanto los concejales del bloque como la portavoz del Partido Socialista, y creo que es su forma de actuar no única, pero sí mayoritaria en la mayoría de las ocasiones. Si el presupuesto viene en estas condiciones es porque ustedes lógicamente lo tenían ya, me supongo que más o menos decidido en estas circunstancias. Si no lo han presentado en 2017, siendo una actuación tan importante como nos dice la portavoz, pues oiga, creo que es su responsabilidad. Pero al final siempre estamos devengando la responsabilidad del equipo de gobierno a los demás, cuando los que han asumido la responsabilidad de gobernar en estas circunstancias son ustedes, con los apoyos que tenían y con la confianza que hoy, por lo que se ve, por lo que dicen los distintos portavoces, pues no tienen. Nosotros vamos a votarle que no a la confianza, igual que votamos que no al presupuesto. Tiene la palabra, portavoz. Bueno, primeiro aclararlle a todos os membros da oposición que nós non somos vítimas, nin vamos de vítimas, para nada. Nunca, ni tampouco nos estamos queixando de que vostedes decidan ou non apoiar estes presupostos. Como todos saben, sería posible seguir gobernando sin ningún problema, sin chegar a esta comisión, a moción de confianza, hasta xuño do ano que ven. Sería o máis fácil. Pero nós vimos aquí sin vitimismos, con responsabilidade, e lles decimos, queremos aprobar estes presupostos. Se non os aprobamos, pois hai outra alternativa. As contas que salen aquí son 4, 5, 3 e 1. Eso foi o que fixo, o que, bueno, decidiu as veciñas e os veciños da Pobra do Carmiñal cando nas eleccións de 2015 nos puxeron a todos nesta situación. Entonces, nesta situación é que ningún de nós, ningún grupo ten a posibilidade de gobernar en maioría e todos estamos en minoría. É certo que na historia democrática do Concello da Pobra nunca gobernou unha minoría tan minoritaria como este caso, porque creo que nunca este Concello foi gobernado por únicamente 4 persoas sen ningún tipo de dedicación, máis que a do alcalde, da que non nos queixamos tampouco. Levamos 3 anos facendo e estamos tranquilos. Nós estamos orgullosos e orgullosas do noso traballo. Considero, evidentemente, sempre mellorable. Incluso ás veces incluso pues, nos botan en cara que esteamos satisfeitos. Claro que estamos satisfeitos con o noso día a día, conscientes de que hai cousas que se poden mellorar. Non somos vítimas, nin vimos aquí de vítimas, nin queremos que ninguén pense que somos vítimas de ninguna situación. Somos responsables de nosa obriga de gobernar e tratamos de dar resposta aos veciños e as veciñas. E se para eso temos que marchar do goberno, marchamos, sin problemas. E iso, ademais, é algo que temos moi claro, porque, como antes dixen,
podíamos estar gobernando sin chegar a esta situación. Pero consideramos que non é bom. E o consideramos, e demostrou o ano pasado, cando quisemos arreglar, como comentábamos antes, camiños rurais que algúns siguen en moi mal estado e esta corporación decidiu que non se arreglaban. Ese é un exemplo entre moitos. Entón, así non se poden facer as cousas. Para asegurar que vai haber investimentos que respondan ás necesidades, hai que aprobar ese orzamento. E se non é así, pois, me repito, inoperantes, para nada. Nos, desde logo, non vemos a nosa xestión de goberno como xa sabemos que desde casi os 3 primeiros meses de goberno a palabra inoperante pois foi a que se puxo de moda entre os membros da oposición. Incluso o BNG pon inoperante suliñando o NP e iso é algo que se está pois machacando desde o principio da legislatura. Pero bueno, xa como vostedes o ven, entendo como membros da oposición podan ter esa visión, pero non é a que ten todo o mundo, ou polo menos non a que percibimos nós. Entonces, para nada consideramos que veñamos aquí demostrando ningún nivel de inoperancia, sino todo o contrario, de responsabilidade. Si vamos a temas concretos, non? Cando o BNG falaba das mocións, porque é certo é certo que é o segundo orzamento, non sei se o comentaba o voceiro do BNG ou o voceiro do PP, que é o segundo orzamento que se aproba no Concello da Pobra en 3 anos. En 3 anos é o segundo. Prorrogouse o do ano pasado, porque sabemos que o do 2016 xa se aprobou a principios de ano. E, de feito, a finales de ano. De feito, isto nos demostra a necesidade e importancia que ten este orzamento para todos. Decir que os 3 membros do goberno mantiveron ou manifestaron carraxe ou ameazas contra o BNG, sinceramente, pareceme pois moi grave que se afirme eso. No debate político, todos e todas os aquí presentes dixemos, supoño, moitas cousas intentando ser o máis respetuosos posibles, por lo menos no que respecta a estes concelleiros e concelleiras que estamos aquí. E, por certo, en campaña electoral, eu creo que aquí oímos esta parte, estes concelleiros de Nós Pobra, moitos calificativos que nós, ademais, apartamos e decidimos que quedaban atrás e que non iba a ser un problema para tratar de chegar a un acordo co BNG, que sí o tratamos de chegar ao principio de legislatura, sí intentamos chegar a un acordo, pero non había tampouco, ou non había para nada ese interés por parte do BNG. Eso foi o que percibimos, porque a verdade, digamos, o debate, o intento de chegar a acordos durou moi pouco porque o BNG foi moi claro con Nós Pobra. É certo, e agradecemos que apoyara a investidura do alcalde Xosé Lois e que hoxe estemos gobernando aquí. Creo que foi positivo. Creo que ata agora a valoración que se fai en xeral entre a veciñanza é que foi positivo o cambio. Un goberno moi cercano, un goberno que dá respostas a moitos problemas das persoas que veñen aquí, un goberno que se implica ca sociedade, cos asociacións, cos colectivos, que está de man e que ofrece confianza á veciñanza. Así o vemos nós, aínda que, evidentemente, non se dá resposta a todos os problemas que hai. Desde logo, non vamos a admitir e non para nada comprendemos que se nos trate de vítimas. Non somos vítimas, somos responsables cos nosas obrigas e pedimos pois que se non van a aprobar os orzamentos, pois toman a decisión máis adecuada para este concello. Efectivamente, o BNG non quixo chegar a acordos neste goberno en ningún caso. E calqueira que afirme o contrario, a persona que acaba de decirlo desde o público sabe perfectamente, calqueira que diga o contrario, calqueira que diga o contrario minte. Por que? Porque, evidentemente, tiñan a chave para dar o noso goberno e podían poñer as condicións que quixeran sobre a mesa e non puxeron absolutamente ninguna. Non é certo que puxemos algunhas que poden gustar máis ou menos. Unha delas,
era pactar co PSOE, que tan mal tratamos e sin necesidade de que formara parte do goberno, convidamos igual a formar parte para formar un goberno tripartito. E outra condición foi formar concellerías non separadas, senón que todos participáramos de todas as concellerías. Eso foi un problema para vostedes que nunca nos explicaron por qué, ni nunca presentaron unha alternativa. Nós sempre estivemos dispostos e dispostas a pactar co BNG e formar un goberno máis sólido e forte neste concello. E foi o BNG quen non quiso, polos intereses e polos motivos que parezcan oportunos. Pero é que non é creíble para a ciudadanía, o repito. Tiñan a sartén polo mango e eran os que podían decidir se nós íbamos a ter o goberno ou non. Por lo tanto, podían poñer as condicións que lle pareceran oportunas. Por lo tanto, poden tratar de engañar a ciudadanía, pero a nós, desde logo, que non nos engañen. E unha frase que me deixou asombrado do portavoz do BNG: recollemos as propostas de outros grupos cando nos convene. É dicir, se non as recollemos mal, e cando as recollemos é porque nos convenen. De verdad que é increíble, pero bueno, hai moitísimas mocións. Esquece. Non lle vale porque non acaban a cabo, e cando non as poñemos coa da 8, tampouco lle vale porque non lle se podemos concretar. Esquece. É turismo. Se me interrumpir, non sei que iba a decir. Porque o fai cada dos protestos. Eu fago cada dos porteles? Sí, continuamente, vamos. Está cada vez a dos... E a miña potestade como alcalde, a miña potestade como alcalde e presidente da corporación, efectivamente. E habrá que explicar ben as cousas, non? Eu nunca cortei a nadie o tempo nestes asamblearios, cousa que antes pasaba, evidentemente, salvo cando xa nos estamos pasando un tempo excesivamente. Aquí sempre permitimos o debate amplo e pausado todo o que faga falta sobre as cuestións. Pero, claro, tratan de convencer a xente de cousas que non son certas. Van moitísimas propostas, esquecen todas as mocións que solamente se centran nas que non fomos capaces de cumprir ou non demos cumprido, pero van moitísimas outras. O acaso non presentaron sobre os centros sociais, sobre a accesibilidade, sobre moitísimas cousas. Pode, si quere, a portavoz no último turno, porque ten aí os datos de como cumprimos todos os acordos, todos os puntos dese acordo que tiñan reflexo presupuestario, todos se cumpriron e con creces. Todos se cumpriron e con creces. E os outros, hai que explicar en cada caso por que se cumpriron ou por que se deixaron de cumprir. Algúns deles, falou da Cruz de Pedra, non temos nin oportunidade de explicarlo porque non veñen nin as comisións de seguimento, xo tratei de explicar outro día, que temos un problema porque se aplicamos o que ven no plan xeral, que marca unha estrada de 10 metros na zona da Cruz de Pedra, pois sería unha locura ter que tirar muros e ter que afectar as parcelas, e o que queremos propoñer é un cambio no plan xeral, que efectivamente non se fai un día para outro, senón que leva máis traballo, pero que quedará a zona moitísimo mellor. Nós sempre estamos abertos a escoitar, a participar, e así o demostramos no 2016, e o repito, para mí foi un traballo excelente por parte das dúas agrupacións, tanto de Nos Pobra como do BNG, e se melloraron os orzamentos, se fixeron os orzamentos mellores co traballo conxunto, e sempre hubo tempo para poder revisar. Vostedes se negan a ter reunións bilaterales con nós, algo tamén absurdo que non entendemos, e no post 2018, que se negaron a participar, pois si o conseguimos co Partido Popular tamén. Cando hai disposición pola oposición a negociar, nos negociamos e nos somos quen de chegar a acordos. Por que non estamos todos nin tolas e sabemos que estamos en minoría e que precisamos de apoios para aprobar as cousas? E habrá máis oportunidades de negociar, xa empezará se cadra dentro dunha semana, porque pronto teremos o remanente sobre a mesa e vai haber que empezar a falar con él. Saberemos a ver entonces si faremos 1000 reunións, presentaremos os proxectos que fagan falta e a ver se somos capaces de conseguir polo menos unha resposta, sí ou non, porque nin eso nos dan. Nin sí, non, perdón, o PP non. O PP xa dixo que non desde o primeiro, pero o BNG nunca nos di nin sí non, ni todo o contrario. Pero bueno, xa somos xulgados todos. Ten a palabra a concelleira socialista. Compañeiro Ramiro Ubiña, ratificar as túas verbas de como efectivamente este equipo de goberno chegou ao goberno. Naquele momento ali tiña máis votos os tres grupos da BNG, Nos Pobra e PSOE que o Partido Popular. A humillación feita desde Nos Pobra, desde logo, desde o Partido Socialista, ainda ten máis mérito votarlle a favor. A verdad é que a xente quería un cambio de goberno e se votou así, pero bueno, así empezaron e así continúan. Falsas vítimas, señora voceira de Nos Pobra, do equipo de goberno, falsas vítimas, porque a culpa, vostedes son inmaculados, a culpa temos o resto dos membros da corporación, a culpa de todos os seus males é do resto dos concelleiros.
vostedes non é ninguna. Dicirle ao señor alcalde que desa reunión que mantiven con usted, que si mantiven, non tuve tempo a significarlo, porque en menos dunha semana vostedes a tiñan decidido de facer un pleno extraordinario para en breves, o sea, inmediato. Si vostede suspendeu o alumno, primeiro lle dixo que si, que presentar un traballo e despois doi o boletín en 5 días ou en menos días un suspenso, non tuve necesidade o alumno de presentar o traballo, o sea, non tuve tempo porque a partir daquele momento acabouse calquera negociación, acabouse calquera proposta e acabouse todo, porque era ridículo, porque foi unha decisión por parte do equipo de goberno que tiña esa pensada e meditada unilateral. Por lo tanto, a culpa na temos os membros da oposición que non queremos negociar. A culpa teñen a vostedes que eu creo que moitas veces pecan, non todos os membros, tamén o teño que decir, non todos os membros do equipo do goberno pecan de soberbia, pero algúns sí que o fan. Despois, decidí tamén a voceira que se queixaba que no ano 2017 non tuveron orzamentos, presentaron 2 meses antes de acabar o ano, o exercicio, polo tanto, non había lugar. Tamén iso de non habelos presentados con anterioridade, ao mellor tamén lle tiñan os membros da oposición. E polo resto, pois, nada máis que o que se dixo. Ben, a miña intención como voceiro do Negal era ser breve, posto que a ser a elección do pleno ordinario non queríamos empregar demasiado tempo, pero escoitando de que no seu dereito de dar a terceiro turno nos van a sacar os cumprimentos dos acordos de 2016, eu podolle decir os que daqui agora mesmo os que non foron e estaban. As zonas 30, as emerxencias sociais. Nos centros sociais nós non facíamos clubes, facíamos centros de asociacionismo falamos de centros de asociacionismo para as asociacións de veciños, falábamos de emerxencia social, falábamos de zonas culturais, falábamos de actividade cultural, especialmente no rural, donde ademais tuvemos despois mocións que se referían a levar as actividades a eses lugares. Por lo tanto, están no seu dereito na terceira a tratar de enmendar a plana, pero o que falta, e eran acordos e compromisos que asinaron no 2016. Para rematar, solamente vou dicir unha cousa. A concelleira, a señora Charo Varela, acaba de recordar unha cuestión, un creto extraordinario que trouxeron aquí en 2 ocasións para reparar vías rurais. E hai aquí xente que no medio tempo dese pleno me interpelou dicindo que tiña que levarme a donde vivía para que viera que eran as cousas e eu lle dixen o mismo que lle vou dicir agora. Esas cousas se solucionan como se soluciona o dos cans, o da recollida dos cans, con partidas que existan nos orzamentos. Vostedes terían que decirlle aos veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal por que tardaron tanto tempo en darse conta que existe a cuestión de confianza. Si tan responsables son e tiñan todos aqueles problemas, porque ustedes presentaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 peticións de decreto extraordinario no 2017 e un suplemento de decreto, unha delas, excepto un dos decretos extraordinarios repetido, con diferente cantidad, pero repetido, por que cando viron que tiñan estas necesidades, estamos falando que empezaron, me parece que foi en xullo, a pedir os decretos extraordinarios, por que non usaron a mesma manobra que están utilizando agora? Por que se están tan dedicados a facer unha gran labor polos veciños, os cuales lle queren arreglar, e deben querer, pero tamén deben facelo, arreglar os camiños e poñer ben todas as cousas, por que no 2017, podendo como podían, non tamén xunguiron a unha cuestión de confianza uns orzamentos que podían ter feitos? Porque eso o están facendo agora. Vostedes teñen dereito a facer 2
dúas mocións de confianza nun mandato. Veñan a facer agora, non o fixeron o ano pasado. Dígalle a esos veciños e veciñas que teñen o seu camiño sin arranchar, por que non o teñen arranchado do ano pasado se ustedes hubieran usado a mesma manobra que están usando agora para aprobar os orzamentos de 2017. E non o fixeron, pero trouxeron aquí créditos extraordinarios para crearon, de feito, un ambiente de discusión, de pelea, de enleados. Acordemos o que pasou con esa cuestión dos piches. Acordemos cando se iban a gastar non sei cantos cartos na recollida de cans que finalmente se vai facer, por visto, e o gallá se faga con cartos que xa non van a ser propios do povo, senón de outras administracións. Vostedes en 2017 podían haber arranchado moitos dos problemas que digan que lle van a arreglar aos veciños agora, e non o fixeron. E tiñan exactamente o mesmo poder que agora. 4 concelleiros e a cuestión de confianza. Non o fixeron. Ten a palabra o Partido Popular. Bien, yo creo que nadie se ha causado de víctimas. El victimismo es un sentimiento que puede tener uno, pero no porque los demás se lo recriminen. Yo creo que la realidad de los hechos es que siempre se lamentan de su situación que es la que ustedes han asumido, ¿no? Porque no pueden aprobar las cosas, pero creo que los responsables de gestionar son ustedes. Lo que no pueden es pasar la responsabilidad de la gestión a las fuerzas que son la posición del gobierno. Si no trajeron los presupuestos de 2017, la responsabilidad es suya. Si los traen los de 2018 a estas alturas, es suya. Si los traen sin consensuar, también es suya. Si ustedes, después de oír las distintas visitaciones de todos los miembros de la corporación, lo que queda en evidencia es que durante 3 años ustedes han asumido una responsabilidad sin el apoyo suficiente para llevarla a cabo. Y los hechos son los que lo demuestran después de tanto tiempo. El ejemplo son los caminos rurales. Creo que usted lo que quiere es achacar al resto de la oposición lo que ustedes no han hecho. Quien es el responsable de administrar y gestionar el dinero público son ustedes. Quien tiene que marcar las prioridades son ustedes. Ellos tienen el presupuesto. Si no quieren hacerlos o no fueron capaces de hacerlos en 2017, no es culpa de los demás. Pero así, con los prorrogados del 2016, ustedes tienen partida suficiente para hacer el mantenimiento de los caminos, que es algo que tienen que hacer. Porque fíjese que estamos hablando de mantener el patrimonio municipal, que a veces no son capaces ni de hacer eso. La responsabilidad de los demás. Los demás sí que nos supusimos, al menos nosotros, a pedir un préstamo por algo que tenía que estar cubierto con los presupuestos municipales en temas de mantenimiento. Sobre todo cuando ustedes trajeron la misma propuesta en dos plenos consecutivos, donde los mismos caminos el importe era distinto. Algunos no había ni siquiera proyecto. Pero no vamos a discernir, a matizar y hablar de casos que ya han ocurrido. Yo creo que lo trascendental de este pleno es la confianza o no en el equipo de gobierno. Y sí que creo que después de las palabras de todos los portavoces de los distintos grupos, queda en evidencia que ustedes no la tienen. Su responsabilidad, de que ustedes son muy responsables, es gobernar así o no gobernar, pero es la suya. Es cierto que es responsable someterse a ella por querer aprobar los presupuestos, que es lo mismo que decía el portavoz de BNG, que podían haberlo hecho anteriormente, no lo han hecho por sus intereses o por las circunstancias, que ustedes son los que tienen la libertad. Por eso son el gobierno de decidir la inmensa mayoría de las cosas que ocurren en este concello. Pero igual que tienen la libertad de decidirlo, son los responsables de lo que después ocurra. Y la realidad es que gobernar de esta manera les ha llevado a que después de 3 años, todos aquellos incluso que le han dado su confianza, pues a raíz de sus palabras parece que carecen de ella. Es curioso que realmente un equipo de gobierno quiera hacer las cosas de esta manera, pero bueno, lo vuelvo a decir, es su libertad de decisión, pero también es su responsabilidad hacerlo de una forma u otra. Por nuestra parte, le vuelvo a reiterar que no vamos a darle la confianza porque no se lo hemos dado en ningún momento. Ya siempre manifestamos que entendemos que no era forma de gobernar sin ningún tipo de apoyo. Creemos que esto es algo más importante que estar haciendo las cosas de esta manera, pero bueno, ustedes decidieron y así tienen que asumirlo. Siento que se aprobó el gobierno. Bueno, no nos lamentamos ao tipo de oposición que hai ás veces e as cousas que temos da oposición. Neste caso, e a verdade é que por que non fixemos a moción de confianza o ano pasado? É que nos decidimos facer a moción de confianza este ano no momento que nos demos conta de que vostedes non querían chegar en un acordo. Quero recordar que en 2016 aprobamos os orzamentos co apoio do BNG. Entonces, por que razón íbamos a estar pensando, e mes con toda sinceridade, de que sabíamos que esa posibilidade podía chegar? Claro que sí. E nos demos conta cando a realidade foi que
non houbo ningún membro da oposición, salvo a voceira do PSOE, que sí fixo algún tipo de proposta, como xa se comentou aquí, pero nin o PP, que se negou xa desde o principio, e o BNG, que se remitiu ás mocións sin establecer ningún tipo de prioridade, houbo desde ningún punto de vista, vimos que era imposible aprobar estes orzamentos. Intentámoslo, en todo caso. Estivemos a reunións as que vostedes quixeron vir. A verdade, totalmente improductivas. O sea, que reunirse para nada. Tamén hai que ser sincero e decir todo o que pasa, porque, claro, eso de vitimismo funciona nos dous sentidos, vale? Funciona, non sei, desde o punto de vista do que goberna, pero tamén da vítima que ninguén quere de quen quere chegar a acordos con nós. Pero nós porque non imos querer chegar a acordos coa oposición? Eso non é normal. Claro que queremos chegar a acordos coa oposición, pero desde o principio, pois hai unha política que se decidiu así que non se iban a chegar a acordos. O problema de todo isto é que ten unha afección directa aos veciños e as veciñas, ese é o problema real. Entonces, claro, falta de comunicación. Non sei se o voceiro do PP, que ten unha minoría de 5, vale, pois o ten máis fácil, non o sei, pero a realidade é que o Concello da Pobra está gobernado como está gobernado porque os veciños e as veciñas nos puxeron así nesta situación. O que goberna trata de buscar, evidentemente, o apoio da oposición, pero neste caso, pois moitas veces estamos contra unha parede. Que queren? Que non o digamos? Que calemos e que digamos, sí, e que somos nós que non queremos? Non, pois é así. O punto de vista que teñen vostedes é diferente. Pois non o sei se quen é aquí a vítima ou non. É que a manobra de emoción, isto non é unha manobra. Isto non é unha manobra, non sei desde que punto de vista ou que perspectiva teñen. Isto, insisto, é un acto de responsabilidade, porque a nós non nos gusta ter que marcharnos. E non sabemos se nos vamos a marchar. A nós non nos gusta ter que marcharnos. A nós gustaríamos acabar a legislatura e poder levar a cabo as obras que temos previstas nestes orzamentos. Que quede claro, nós non queremos marchar, non nos gustaría marchar. Levamos 3 anos aquí traballando e queríamos, claro que sí, acabar a legislatura. Pero sabemos que non pode ser a calquera precio e que hai que pensar en que non podemos atoparnos neste ano que ven sin poder levar a cabo investimentos, porque o proxecto de orzamento o que realmente paraliza son os investimentos. E cando falamos de arreglar pois camiños, estamos falando de investimentos e claro que hai que traer aquí modificacións decreto, que non sempre son préstamos. Modificación de decreto significa que tes nunha partida e que queres gastar noutra. Entón, o que faz é cambiar os cartos de sitio para poder gastalo. Porque aquí parece que falamos de 11 modificacións de decreto que pode pensar a xente que se trata de 11 préstamos. Non é así. Foi cambiar os cartos de sitio porque ten que vir a pleno, porque se non chega, pois nesta partida presupuestaria para, pois nos sobra aquí, queremos gastar noutra cousa, pois temos que cambiar e vir a pleno a cambiarlo. Entonces, entendo que o voceiro do BNG quiso decir eso cando falou de modificacións. Decreto. A lei de decretos extraordinarios. Ou decretos extraordinarios, pero non houve decretos extraordinarios aprobados, nin 11 nin 9. Bueno, con respecto aos orzamentos, os orzamentos de 2016 e as obras que se pactaron co BNG. Hai moitas cousas que se fixeron. É certo que non está a plataforma de zonas 30, pero sí se fixeron obras de accesibilidade, que é algo que se pactou co BNG. Con respecto ás especies alóctonas, que tamén estaba naquele acordo, fíxose unha campaña. Con respecto a redes de centros sociais, a ver, desto falamos en varias ocasións, se puxo a funcionar e se rehabilitou, porque os centros sociais estaban en moi malas condicións. Quero recordar que había un problema gravísimo de humedades na única asociación que estaba en funcionamento, que era na Ribeiriña, que houve que arreglar o tellado, para pintar todo por dentro, sacar humedades, cambiar as ventanas, porque entraba agua polas ventanas.
foi unha obra importante para que ali a Asociación Acubela pudera levar a cabo as actividades que se levan a cabo ali. Ademais, na zona dos Muiños, nos Muiños, ali tamén se arreglou e se lle dou a chave á asociación. Se a asociación logo se move máis ou menos pela chave, ten a asociación a súa disposición. Entonces, nos queremos poñer que nestes presupostos, xa o comentamos aquí, con respecto aos centros sociais, queremos facer un edificio que responda ás necesidades da veciñanza do Maño e que teñan un edificio que sexa un centro social, sacándolle o maior partido á escola que hai no Vilariño, que é unha unitaria, e que, ademais, a parte de arriba está fatal. Polo tanto, é unha forma de recuperar un edificio para o Maño e, ademais, albergar as asociacións que poida haber. E, ademais, é unha forma de animalas a funcionar. Pero o mesmo pasa na Angustia, que temos unha escola que é unitaria, que ten unha parte de arriba que está en moi malas condicións. Por certo, que tamén se lle cambiaron as ventanas, para tamén que se pudera facer actividade ali. E o que queremos é levar a cabo ali unha rehabilitación que axude pois a potenciar o edificio, que anime ao movimento asociativo e, sobre todo, evitar que os edificios pois queden tan deteriorados como estaba, por exemplo, a unitaria, que xa non é da Ribeiriña, ou outros moitos que se deixaron ir, como xa comentamos aquí, o centro de saúde, que ten agora 22 anos, e hai 10 anos xa pedíamos un e tiña 12. E era, pois, unha falta de preocupación por os edificios públicos, pois, terrible. Ademais, quero recordarlle que non temos edificios públicos suficientes para dar resposta ás necesidades que hai neste concello. Porque se falaba outro día que se tiñamos a Casa da Mocidade o queremos facer no Lagar. Pero que o Lagar xa estaba alquilado cando nos chegamos a este concello. Xa estaba alquilado, non foi algo que fixemos nós de novo. O que lle fixemos, o que tratamos de darlle uso, e o noso objetivo, oxalá, se non sexa compartido, e algún día podamos comprar ese edificio, porque pois pode ser moi interesante para levar a cabo distintas actividades que son necesarias, porque o Concello da Pobra adolece de edificios públicos para poder levar a cabo pois moitas actividades. Isto con respecto ao centro social. Ademais, apostamos polo coworking. Ademais, non gastamos 3.500 euros, que logo aumentaron, creo que non me acordo, a 15.000, non? Ou 20.000. Pois apostamos por poñer en marcha un servicio que creemos que é moi importante para a mocidade, porque a xente que é capaz de ir creando aí empresa ou negocio, pois quédase aquí. Ahora mesmo hai 3 persoas, pero quédanse aquí, non se van a outro sitio, e se van, fai camiño a andar, as cousas van de menos a máis, pero hai que apostar pola xente moza, porque é precisamente que perdemos. Entonces, pois apostamos con vostedes polo coworking, e aí está. Ademais, con respecto a estes orzamentos, levamos 10.000 euros para potenciar actividades asociativas no entorno rural, non? Apostamos tamén polo comercio, dándolle unha subvención nominativa que non existía hasta ahora, e iso son cousas que aparecían nos acordos de 2016. Sobre o CIN, por exemplo, que é algo que a mí me toca de cerca porque son concelleira de Igualdade. No CIN, o sea, con respecto a poder crear o CIN, que esperamos e temos expectativas que o ano que ven, finalmente, podamos contar co CIN, o primeiro paso que se dou foi aumentar as horas de traballo a asesora xurídica, que só tiña 10 a semana, agora ten 20, cada vez está nun horario, ademais, que coincide con servicios sociales e cada vez máis traballo, ten máis traballo, e agora estamos intentando poñer en marcha un servicio de psicoloxía. No momento que teñamos os 2 servicios funcionando é cando podemos xa solicitar o CIN. Pero isto tamén vai paulatino, porque hai que ver como se fai, onde se fai. As cousas, creo que todos saben que non se fan dun día para outro. Sobre todo un goberno que empeza a gobernar e que ten que ir aprendendo. E ten que ir aprendendo cos técnicos que son os que nos van enseñando como é a marcha dun concello.
Vale, entonces, estas son cousas que están en camiño. Saneamento, fixeronse obras de saneamento. Estou falando dos compromisos que asinamos co BNG, non? Non saímos de Sogama, certo, non saímos de Sogama, pero todos sabemos que é difícil sair de Sogama e que hoxe en día non se pode entrar aínda na comunidade do Barbanza. Por lo tanto, é un acordo de difícil ou casi imposible, pois, de moi poucas posibilidades. Gardería pública. Estamos neste orzamento comprando os terreos, e que tampouco temos terreos para unha guardería pública. Había que buscar donde, canto, todo isto leva o seu tempo. Non é dun día para outro, e estudiar moi ben as posibilidades. E, pois, agora mesmo, neste presuposto, levamos 50.000 euros para comprar unha parcela para poder, finalmente, pois, poñer en marcha a guardería municipal. E creo que o BNG sabe que neses orzamentos vai esa parcela. Era un compromiso que tamén asumimos no 2016. Bueno, con respecto á solicitude de axudas a Ariarus, para iso hai que facer un plan especial, pois, urbanístico, non? E agora mesmo ainda estamos con temas urbanísticos de gran calado, como o caso da Lei 2013, que afecta o tema das estradas, e as cousas non se poden facer todas a vez. É a verdade. Podemos contar aquí, sí, as cousas teñen que ir paso a paso e non se poden facer todas a vez, e os servicios urbanísticos pois chegan hasta onde chegan e son limitados, e unha vez que se acaba unha cousa, pois empezará a outra, e estamos falando dun plan que ademais ronda os 100.000 euros. Entonces, a ver, que nós temos a intención e temos en conta todas as propostas que se nos fan e as estamos levando a cabo na medida do que é posible. E, bueno, esperemos que, se seguimos gobernando, pois cheguemos a máis acordos daqui ao final da legislatura. Ben, procedemos entonces, unha vez finalizado o debate, a votación da cuestión de confianza, que é unha votación de carácter nominal. Cada membro da corporación vai ser chamado polo secretario e terá que responder en voz alta sí, non ou abstéñome. O chamamento efectuarase por orden alfabético, quedando para o último lugar o presidente. Ten a palabra o señor secretario. Nos procede o chamamento. Alamanco Sobrido Miguel. Dona Cristina Andrade non está. Boca Meán María del Carmen. No. Casal Sabín Xosé Manuel. Abstéñame. Castro García José Manuel. No. Dieste Buceta Jesús. No. Durán Guillán Manuel María. No. García Guillán María Teresa. Abstéñame. Hermo Santos Genoveva. Sí. Lojo Olveira Balbina. No. Ouviña Ramiro. Abstéñame. Varela Fernández Rosario. Piñeiro García José Luis. Sí. Pois, sí, 4, non, 5 e 3 abstencións. Ben, pois con isto queda rechazada a moción de confianza, a cuestión de confianza, que se dará por aprobada se despois de 30 de un mes hábil, que isto nos pon no 4 de xuño, porque o 3 de xuño coincide. ¿No? Sí, bueno, evidentemente, o orzamento será o que se considerará aprobado inicialmente si non se presentan unha moción de censura que debe estar respaldada por a maioría absoluta da corporación. Se máis, levantamos a sesión. Moitas gracias e boas noites.